A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, reuniuse con representantes da AMPA e da comunidade educativa do CEIP Ana María Diéguez de Asados, os que trasladou o seu apoio nas súas reivindicacións, de cara a conseguir unha mellor atención para os nenos con necesidades específicas, os que, segundo ela, a Consellería de Educación lles nega o profesorado que precisan de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe. Por esta razón emprazou a Xunta e por extensión a Consellería de Educación a deixar de lado as ameazas e a aportar solucións para que o alumnado con necesidades educativas especiais reciba a atención que precisa e a que teñen dereito. É absolutamente impresentable que teñamos a un goberno do señor Rueda que ano tras ano fai que as familias que teñen nenos e nenas con necesidades educativas especiais teñan que sair á rúa para reclamar a unha atención de calidade que teña en conta esas necesidades educativas especiais. É tamén impresentable que teñamos a un goberno de Rueda que ante unha comunidade educativa que está reclamando algo que é xusto, a únicas respostas que teñan sexan as amenazas e a prepotencia. Creo que eso non é de recibo nunha sociedade democrática e que a primeira responsabilidade que ten un goberno é a de escoitar a cidadanía, sobre todo cando a petición que están facendo as nais e pais de Asados non é máis que a petición que fixo o propio centro educativo de cales eran os recursos necesarios para poder atender toda a demanda que ten este colexio. Dende a AMPA agradeceron o apoio do BNG e o feito de terse interesado pola súa problemática, presentando unha iniciativa no Parlamento para abordar esta situación. Dende a entidade din que seguirán pelexando para reivindicar os recursos dos que carecen na actualidade. As ameazas están aí, son públicas e notorias e, bueno, hai que ter responsabilidade, as familias, claro, estaban preocupadas, os nenos tiñan que botar ao cole, eso era unha realidad, así que, bueno, a pesar de que as familias non querían volver, eso hai no que decir, pero, bueno, facendo un exercicio de responsabilidade, voltaron os nenos ao cole, a pesar de que, bueno, non teñen a ben sentarse con nós, que nós queremos decir e deixar claro que en todo momento nós fomos moi conciliadores, sempre de boas, pretendendo que nos escoitasen, de que se sentaran con nós e co centro, a ver esos números, a ver que recursos podíamos negociar, pero eles, nada, non tuveron a ben de recibirnos, con esas ameazas, pois tampouco que entendemos moi ben, pois é o único que temos, esa é a realidade.